Ok, esto. Sí, tío, sí. Ah, vale. Estuvemos facendo un estudio durante anos que levou moito traballo, que donde se pudo comprobar que somos dos países que estamos a cola, somos o penúltimo país en ratio de enfermeira paciente. Non está legislado, non hai nada que nos diga, pois isto é como ten que ser. O número de enfermeiras por paciente é moi importante, a enfermería, ao final é quen está as 24 horas do día co paciente, é quen está en atención primaria máis cerca do paciente, facendo a educación para a saúde, atendendo a dependencia, e nos hospitales somos os que estamos a pé de cama as 24 horas do día. Holanda, Dinamarca, que están con 16,9 enfermeiras por 1000 habitantes. En enfermería en España estamos en 5 enfermeiras por 1000 habitantes. O sea, é que máis de tres veces, o sea, tres veces por debaixo dos países que están por encima. A enfermeira en sí misma non ten un cupo establecido, senón que asume pacientes dos cupos médicos. Entón, onde si o médico está máis regulado, a enfermería non está tan regulado, pero pode levar perfectamente 2.000 pacientes, 2.500, según as zonas, e é unha barbaridade.